Benvidos amigos e amigas a Cociña para Todos. Hoxe prepararemos un menú de dieta branda moi axeitada para os nosos maiores. De primeiro, unha sopa de peixes e mariscos e de segundo prato, uns ovos escalfados con un pisto de verduras. Soa ben. Pois que precisamos? Aquí temos unha xuliana ben fresquiña, unha cabeza de pescada e tamén uns osos de xuliana, lagostinos, berberechos, cenoria e allo porro xa picadiños, un pouco de maicena e tamén salsa de tomate. E agora, para o pisto de verduras xa temos neste prato xa picado pemento vermello, cebola, un pouco de pemento verde, berenxena e tamén cabaciña, uns ovos e imprescindible o vinagre. Con isto prepararemos os dous pratos de hoxe. Olga, estou seguro que os espectadores nos van a agradecer moito o menú de hoxe. Pois sí, porque xeralmente relacionamos dietas brandas con dietas pouco saborosas. E está claro que hoxe non é así. Eu tamén non creo, e ademais, vou demostrar. Pois a elaboración de caldos é unha boa opción para conservar todos os nutrientes dos alimentos. Neste caso, como é un caldo de peixe, aporta moitas proteínas de calidade. E os ovos que preparará Juan no segundo prato aportan tamén moitos nutrientes, son un alimento moi completo. Na clara están as proteínas, e na xema están a vitamina A, a vitamina D, o ferro, o fósforo e tamén a grasa e o colesterol. Pero como neste caso están escalfados, o seu contido calórico non se modifica, xa que non utilizamos aceite para a súa elaboración. O primeiro é facer un caldo. Imos aproveitar a cabeza da pescada, uns osos da cabeza da xuliana. Poñémoslle lume e aquí o deixamos que vai fervendo lentamente. Poñémoslle unha tapa e agora pois temos que fritir estas verduras. Engadímoslle a cenoria e tamén o allo porro e deixamos uns minutiños que se vaya fritindo lentamente. Unha vez que temos o caldo feito e as verduras xa ben fritas, pois engadímoslle unhas culleradas aquí na pota. Para darlle un pouquiño de cor, un par de culleradas de salsa de tomate, ou 3, mellor dito, e tamén un pouquiño de sal. E agora o peixe. Hoxe temos xuliana e vouvos ensinar como a diferenciamos do rape. Aquí, pola barriga, vemos que non ten unha pel negra, non? Se é peixe sapo, tería unha pel negra. E para separala a cola da cabeza, seguimos co dedo e vemos que ten aquí un burato, non? Pois aquí marcamos e damoslle un corte. Aquí na cabeza pois quedannos o que son as cocochas. Cortamos as cocochas en dous anaquiños. E tamén desta cola pois un toro, así, nen moi grandes nen moi pequenos. Xa temos a xuliana limpa e cortada. Engadimos xa a sopa. Tamén os lagostinos, xa temos uns poucos pelados e uns sin pelar. Vedes, sacamos a cabeza, pelámoslle ben todo o corpo e engadímoslle a cola, a cocer. E agora os berberechos, que tamén lle chaman croques. En uns 2 minutiños teremos a sopa xa ben cocida e lista para comer. Gústanos que quede ben espesiña, e entonces, pois, ligámola con un pouquiño de maicena, así. Agora empratamos unha ración. E non me diredes que o primeiro prato do menú de hoxe non é ben saboroso. Pois xa comezamos a preparar o pisto. Que temos? Pois cebola, pemento vermello e tamén pemento verde con un chisco de aceite e ímolo fritindo lentamente. E agora que está a medio facer, engadímoslle a berenxena e tamén a cabaciña, xa que estas dúas verduras son máis brandas e levalles menos tempo prepararse. Dámoslle unhas culleradas de salsa de tomate para darlle cor e deixamos que siga cocendo uns minutiños a fogo ben lento. E nós temos aquí unha pota chea de auga para escalfar os ovos.
precisamos botarlle así, un pouco de sal e tamén vinagre. Imprescindible poñerlle vinagre. Un bo chorro, pois fará que logo a clara se recolla e se envolva na xema e nos quede un ovo moito máis redondiño. Antes de poñelos aquí a cocer, temos que esperar que comece a ferver. Imos escalfar os ovos e non teñades medo que unha vez que os teñamos cociñados non nos van saber nada a vinagre. 3 ou os 4 mesmo. Deixámolos uns 2 minutiños, non máis, para que nos quede a xema no seu punto. Empratámolo. Poñemos así. No medio do prato, unhas culleradas de pisto, sendo xenerosos. E agora, os ovos. Un par de ovos escalfados por cada ración. Ben, pois este é o segundo prato do menú de hoxe. Creo que quedou demostrado que a dieta branda de hoxe é moi apetitosa. Pois está claro que sí. Un problema que teñen as persoas maiores moitas veces é a dificultade de mastigación e por iso temos que modificar a textura das comidas. E é moi importante, sempre que sexa posible, utilizar alimentos identificables, é dicir, conservar as formas, as cores e os sabores para que así os pratos sexan moito máis apetitosos. Por exemplo, no caso das carnes, pois empregalas en forma de hamburguesas ou de albóndegas. E se queremos conservar todos os nutrientes que aportan as verduras crúas, pois consumilas en forma de gazpachos. E no caso das froitas, pois, por exemplo, consumilas en forma de batidos, macedonias ou tamén moi maduras, porque así a súa mastigación é moito máis doada.